Que tal? Moi boa noite, un saúdo luns 9 de marzo. Onte conmemorábamos que non celebrábamos ese Día da Muller, o 8 de marzo. Por tanto, hoxe, primeiro día despois dese 8M, hoxe é evidentemente tamén Día da Igualdade, e a esa referencia nos imos canto a información coa que abrimos este espazo, porque falamos das diferentes actividades que xa se viñeron realizando, que teremos esta semana e que teremos prácticamente ao longo de todo o mes. Comezamos coa benvida e co agradecemento por sintonizarnos. Somos a Televisión Local, este é o noso informativo con esa primeira referencia ao 8M. Intenso programa de actividades ao que daba pistoletazo de saída hasta a fin de semana con Concello das Pontes con motivo da celebración do Día Internacional da Muller. Xa venres tivemos as primeiras iniciativas para escolares coas inventoras e científicas da Xanela do Maxín ou os obradoiros de sexualidade e afectividade Medrar sendo ti, e as que xa a noite se sumaban a iniciativa máis, o espectáculo teatral As alumnas de Paula Carballeira con Fina Calleja na dirección. Sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi, puidemos coñecer a historia de Elvira Fontao e Rosa Lires, dúas antigas alumnas da educadora María Barbeito, e que no enterro da súa mestra volvían xuntarse para falar do que foi a súa infancia, os seus inicios na escola e como coa chegada do franquismo viron cortadas as súas liberdades. A regra número 6, prepara os nenos! A quen debías prepararé as nenas! Para que saiba o que lles espera. Cepille o seu cabelo, lávelles mans, múdelle a roupa no caso de que sexa necesario. Son os seus pequenos tesouros. El quererá velos relucentes. ¡Ah! ¡Todo reloce! ¡Qué dor de cabeza! ¡Tanta luz! Regla número 7. Minimiza o ruido. A hora da súa chegada apaga a lavadora, a secadora, a aspiradora e intenta que os nenos estean calados. A lavadora, secadora e aspiradora, sí. Ningún problema. Non as teño. E pensa en todo o ruído que tivo que aturar durante o seu pesado día de oficina. Ah, pensa que ti estiveches todo o día nese paraíso de calor, orde e silencio. Pensa en que fuches ti quen creou o paraíso. Ai, sí! Ah, elas creen o paraíso, pero non chega. Ai, espera. A marxe do teatro tamén dende a Concellería de Benestar Social apostaban ao abrir este 8M pola formación, con dúas propostas. A primeira, un obradoiro de traballo de solo pelviano, que arrincaba o sábado da man da fisioterapeuta especializada Candela Carregal, e que terá unha segunda sesión o sábado que ven, e unha segunda centrada na xestión do estrés e de situacións críticas da man do Clube Equipox Sinfranc, que tamén arrincaba o sábado. Neste segundo caso, tamén co respaldo da Concellería de Deportes, as persoas participantes están a aprender diferentes técnicas de relaxación e xestión emocional, ademais de dinámicas físicas coas que poder fuxir dunha situación de perigo. Ademais de todas estas propostas xa en marcha, para mañá temos nova cita co teatro, neste caso da man de Sarabela, que vende adaptar o texto de Nunila López Salamero, La Cenicienta que non quería comer perdices, e da que van poder desfrutar no Alobi ás 12 da mañá nun pase exclusivo os escolares de terceiro e cuarto de primaria dos diferentes centros educativos da vila. Pois telo todo. Eu quería un teléfono e unha porta para a miña habitación. Goza da tua lúa de mel, querida. Afástese inmediatamente.
cabeza. Isto non pode ser o amor. Mamá, pecha as portas, levanta muros! Sinto moito non quedar. Erguínme dicindo, basta! E non o pensei moito máis. E da data no calendario do 8 de marzo pasamos a do 10 de marzo, cando lembramos o asasinato de Amador e Daniel. Está instituído como Día da Clase Obreira Galega. E en As Pontes teremos tamén unha mobilización. Convoca a CIGA, convoca para mañá ás 8. As Pontes acollera mañá unha das 14 mobilizacións programadas dende o sindicato CIGA por toda Galicia para conmemorar o Día da Clase Obreira Galega e que se celebra cada 10 de marzo. A convocatoria que este ano leva por tema contra a precariedade e a desigualdade terá como escenario a Praza da América e dende a central sindical animan a veciñanza a sumarse a esta cita para exixir políticas urxentes contra a precariedade, a desigualdade e por empregos dignos onde se garantan os dereitos dos traballadores. Durante a concentración darase lectura a unha declaración na que se demandarán medidas e políticas que permitan rematar coa precariedade laboral, que aseguren salarios xustos e nas que se defendan os dereitos dos traballadores e traballadoras. A cita, tal e como apuntábamos, vai ser na Praza da América e arrincará ás 8 do serán. Seguen as presentacións literarias na nosa vila, desta vez un autor local, Xosé Manuel Felpeto, que presenta a que xa é a súa terceira obra. De feito, xa o tía feito noutras localidades, veu tamén evidentemente a súa casa. As Pontes presentaba esta mesma fin de semana As Memorias dun porcoteixo. A Biblioteca Ribera Rouco acolleu o pasado venres unha nova estrea literaria. Neste caso da man dun escritor ben coñecido, como Xosé Manuel Felpeto, e que conta xa cunha terceira publicación no mercado. Trátase de Memorias dun porcoteixo, unha colección de 19 relatos ideados polo autor de Cabreiros a raíz da recompilación da tradición oral, de conversas cos seus veciños e distintas crenzas e historias que durante anos foi recollendo nun pequeno caderno. Tras as novelas O Pau de Ferro, editada en 2021, e Branco Xiziranda Negro, que vía a luz 2 anos máis tarde, agora Felpeto apostou por pequenas historias, pero que teñen en común cos seus primeiros traballos as ilustracións do seu amigo Leandro Lamas, ademais da confianza editorial Tristán, que volve a respaldar un traballo do autor xermadino. En Memorias dun porcoteixo podemos atopar unha mestura de ficción e realidade que fala das miserias do ser humano, das súas bondades, de sentimentos como o amor, a envexa ou a carraxe, pero sempre coa ironía e retranca típicas dos galegos. Vamos a poñer que este libro ten un 95-80% de ficticio e un 15-20% de real. Eu son un admirador daquelas persoas que saben e que queren en calquer momento, sexa nunha lareira, como ti dicías, nunha cantina, debaixo dunha figueira un día de raxeira, ou donde sexa, que contan historias, contan contos, contan lendas, contan anécdotas, non se retraen á hora de contar. Eu creo parecerme bastante a ese colectivo, pero admiro moito a esa xente. Desa xente, eu, para mí, fixeron precisamente que todos estes anos atrás fora facendo un traballo de campo donde eu iba anotando nunha libreta porque me batía con moitas historias que me parecían un pecado non anotalas e non deixalas. Claro que despois esa libreta foi sumando adeptos e foi sumando cousas, tuve que facer unha escolla enorme para facer aquí, que me levou o meu tempo, exactamente, pero tuve que ir facendo eso, pero desaproveitando moito, porque, Dios mío querido, ainda podía haber para a segunda parte, terceira parte, que non a vai haber, claro está. Pero esas persoas foron as que me deron o fincapé para poder arrancar con estes relatos, porque, cando collín esa libreta, que xa estaba un pouquiño cabreada comigo, media anoxada, porque habría tal no meu escritorio, un dos caixós estaba ali, e sempre me preguntaba que facía ali tanto tempo sin que mirara para ela, non? Entón, mirei para ela, pero claro, non se me axustaba en absoluto para nada para unha novela, porque unha novela ten outro tipo de estrutura. Entonces esa estrutura non se me axeitaba. Entonces dixen, aquí ten que ser os relatos, sí, os relatos. Entonces, bueno, gracias a esas persoas que quitei as pequenas hipnosis desas historias que me contan, foron as que despois, alrededor dela, hai unha historia de ficción que podía ser esa historia ou 40, ou 50, ou 60 máis, depende que na conte como a queira contar. Entonces, esa é a base destes relatos, non? O autor contou coa compaña da bibliotecaria Anabel Alonso, que exercía de presentadora dun traballo que xa podemos atopar nos andeis da Biblioteca Municipal. Asema de todo aquel veciño ou veciña que quixo facerse con exemplar desta nova publicación, puido mercalo pasado venres e levar tamén a dedicatoria do seu autor. O Conservatorio de Música de As Pontes volvía a optar polas formacións específicas, particulares e concretas, e desta vez
a traverso da disciplina do saxofón. Para iso se trouxo a Marcos Mariño, o mestre do Xoán Montes, veu dar unha masterclass de saxofón aquí na nosa vila. A Escola de Música da Banda Cultural Recreativa vén de retomar as súas propostas formativas máis aló das clases que se imparten ao longo de toda a semana no seu centro. Así, o pasado sábado apostaban por convidar ao mestre de saxofón Marcos Mariño para impartir un obradoiro intensivo dirixido a que os alumnos e alumnas desta modalidade mellorasen a súa técnica e coñecemento. Ahora sí, con sol sostenido. Fa, mi, re, fa, mi, re. Fa, mi, re, fa, mi, re. Ahora hazlo normal si quieres. Fa, mi, re. O actual mestre no Conservatorio de Música, Xoán Montes de Lugo, ofreceu unha sesión formativa intensiva na que traballou tanto de xeito individual cos participantes como xa en clases de grupo, en as que se trataron temas como a técnica musical e a interpretación, ademais de diferentes ferramentas do máis útiles para que os alumnos e alumnas desta disciplina mellorasen o seu manexo do saxo. De feito, ata houve oportunidade de desfrutar de todo o aprendido coa interpretación dunha peza conxunta. A xornada pechouse coa tradicional entrega de diplomas en recoñecemento do traballo dos participantes neste encontro. As Pontes dende sempre estivo moi ben sellado un festival como é o do Mundo Celta, que temos aquí a Carón, a apenas media hora das Pontes, en Ortigueira, pero que este ano máis protagonismo aínda, cando se fai un concurso de cartéis no que se presenta do melloriño do panorama estatal mesmo internacional e gañan dos rapaces de As Pontes. Pois onte presentábase ese cartel, xa podemos velo, unha auténtica maravilla, sen dúbida, e ademais, para a presentación de onte, había un grupo musical de As Pontes, Nimbos. As Pontes estivo onte moi presente na gala na que se daba a coñecer a edición deste verán do Festival do Mundo Celta de Ortigueira. Avantouse a programación da cinta deste verán e presentouse o cartel que anuncia este sobranceiro evento musical e cultural da vila veciña. Este cartel foi realizado por dous
ponteses. Joseba Silvén e Juan Prieto foron os escollidos entre deceas de propostas logo de apostar por unha revisión do primeiro cartel anunciador do festival con moita cor e formas moi xeométricas. Ademais, a música correu a cargo de outra formación de outra agrupación pontesa, o grupo Nimbos, liderado por Antía Cabeiro con Xalo García, Diego Barro e Mario Arranz. Eles puxeron a música a este evento de presentación no Teatro da Beneficencia na Vila Ortega. O festival máis relevante, xunto tal vez con Logueán, da música folk, ten este ano máis cor pontesa que nunca, camiño xa do medio século. Volve a ITV Móvil, por tanto, a que lle toque agora pasar a súa revisión pode aforrarse ter que desplazarse ata unha estación fixa, porque volve unha estación móvil. Terémola en As Pontes o vindeiro mes. Iso sí, ímolo anunciando xa, porque xa é oficial esa visita, porque xa está programada polas estacións da ITV e porque se esgotan moi axiña esas poucas prazas. Xa podemos solicitar quenda para pasar a ITV sen sairmos da vila. A Unidade Móvil da Inspección Técnica de Vehículos volve o mes que ven a nosa localidade e quen deba someter o seu vehículo a revisión poda aproveitar para facelo aquí mesmo, aunque para elo deberá solicitar unha cita previa que adoitan voar. A visita desta vez será dentro de algo máis dun mes, 2 días, o 20 e o 21 de abril. O luns 20 en horario de mañá e tarde e o martes 21 só pola mañá. As horas de atención serán de 9 a 1:30 pola mañá e de 3:15 a 6 pola tarde. Este servizo achega o procedemento ao cidadán. Acércao durante uns días para que calquera poda someter a inspección técnica ao seu vehículo sen necesidade de realizar desplazamentos. O procedemento é o mesmo que nunha estación fixa. Débese confirmar a disponibilidade, concertar unha cita e acudir á hora co vehículo en cuestión. As ITV móviles levan todo o equipo dentro e o acceso inferior conséguese grazas á elevación do vehículo. O inspector, mediante un sistema de desplazamento inferior, realiza as comprobacións que se fan no foxo dunha ITV fixa, por tanto, exactamente o mesmo e coa mesma validez. A cita debe pedirse dende xa no teléfono 981 92 80 80 ou na páxina web sicitv.com. Antes dicíamos que se costaban axiña as prazas para pasar a ITV móvil. Oxalá fora así coa outra visita dunha unidade móvil que temos. É a ocasión de volvermos ser solidarios, solidarias. Acaba de estar, é certo, a Ados, pero agora volve, porque últimamente o que fan é vir máis veces, menos tempo. De feito, desta vez veñen tan só unha tarde, pero terémolos outra vez aquí a semana que ven. A unidade móvil de doazón de sangue. Nova visita ao noso concello do bus medicalizado da Axencia de Doazón. Últimamente optaban por visitas máis curtas pero máis repetidas. E este mesmo mes volveremos poder doar sen sairmos da vila. A semana que ven volven, pero veñen só un día e só nunha quenda. Estarán o mércores, día 18 e á tarde, entre as 4 e as 9. A ubicación será, como sempre, na Praza do Carme. E desta vez chega cunha novidade, xa que o Ados está a colaborar co festival O Son do Camiño. E todas aquelas persoas que doen poderán atar a gañar un dos 14 abonos que sortearán para este festival. Tan só debemos lembrar que, ao ser despois do mediodía, debemos ter en conta agardar 2 horas despois de xantar. Así mesmo debemos levar a tarxeta de doante, o DNI ou un documento semellante e informar ao médico se se está tomando algún medicamento. As persoas que queiran consultar posibles dúbidas sobre a doazón de sangue e a localización das unidades móviles poden chamar de balde o número de teléfono de información de sempre, que é o 900 100 828. E toca, como cada luz, repasar tamén o deporte. Facémolo co que deron de si os resultados esta fin de semana nos que houbo un pouco de todo. Na información deportiva de cada luns comezamos hoxe con malas novas, porque houve un novo revés para o Clube Deportivo As Pontes coa derrota onte en Cedeira. 2-1 perdía cun rival directo e afúndese no último posto da táboa. Mantense a distancia de 8 puntos coa salvación, que agora marca o Sporting Coruñés, pero cunha xornada menos e un varapau máis. Dos implicados na queima só gañou o Oza, polo que as matemáticas seguen dando oportunidades, pero o tempo esgótase. Quedan 9 partidos e os nosos receben o líder esta semana. O equipo de veteráns caía na casa do Teque-Teque e tamén volve aos problemas, xa que con só 3 puntos de colchón co descenso está agora mesmo e toca visitar o Sada, que pelexa por evitar ese descenso con 5 puntos menos cos nosos. Fútbol sala tampouco chegan boas novas.
o Esteo seguen sen reaccionar e cae unha casa contra todo pronóstico. Parecía que ia ser o partido da reacción e non foi así, diante do 5 Coruña. Moitos nervios nun cadro pontés que suma 3 xornadas sen puntuar e non foi quen de pechar un partido no que foi moi superior. Sorprendíanos os herculinos nada máis comezar o choque, pero foron quen de darlle a volta. Aínda así, íanse con empate o descanso a encaixar nos últimos segundos. Volvían tomar vantaxe os nosos, pero 5 minutos finais, cheos de imprecisións, derivaron unha dorosa derrota que deixa o equipo fora dos postos de playoff. O que se gañou foi o filial, e cómodamente, endosoulle un 7-2 ao Pino, que lles permite asentarse na zona cómoda da táboa, aloxando o perigo das últimas prazas. O conxunto de cadetes derrotou 4-1 a Unidade de Fene. En Alevíns perderon os A 5-0 co Troula en Betanzos e gañaron os B 4-3 ao Parrulo B. Os benxamíns caían na casa co Freixo 1-4. No Lago Sport a mellor nova foi a presenza esta fin de semana de 2 xogadores no Campeonato de España de Fútbol Sala en categoría M14. Álvaro Roca e Gael Romalde estiveron en Cádiz, onde gañaron Aragón e perderon con Baleares. O equipo pontés, hai que falar de que suma xa unha suma de aportacións aos equipos autonómicos nos últimos 4 anos. Canto resultado xa da xornada. Partido tolo do equipo senior masculino, perdeu por 9-8 en Teixeiro, co Victoria, o equipo vencellado centro penitenciario. O feminino absoluto caía 4-2 na Coruña, xogaba contra o Viaxes Amarelle. Os cadetes gañaron o Noia na casa por 4-3. Os B caían na visita a Unidade de Fene, caían ademais por 6-1. Mesmo resultado para infantil femenino, que perdía 6-1 na cancha do Narón. E 7-0 caía o Alevín femenino de anfitrionas do Fisiober. O Alevín A gañou 5-4. 1-4 o Benxamín A, o Narón Futsal, e 1-2 o Benxamín B, o outro Narón, o Freixo. O equipo pre Benxamín B gañaba Narón tamén o Freixo por 1-2. No hockey, o Hockey As Pontes gañaba os seus 2 compromisos. O equipo alevín gañou na casa. O sábado na Madalena derrotaban o Hockey Club Riazor. E o domingo, en Santiago, os máis pequenos, os benxamíns, gañaban a domicilio o Raxoi. En baloncesto non puido gallar na casa o equipo de minibásquet mixto. Buscaban a segunda victoria, pero vinse superados por efectivo Tirso de Ferrol, que gañou por 31-58. En atletismo tivemos a Esteban Díaz, competindo no Campeonato de España de Veteráns en pista cuberta. O atleta pontés, Esteban, quedaba ás portas en Benalmádena. O venres, na distancia de 1500, rematou cuarto, pero a moi pouco das medallas, tan só por un segundo, quedaba sen presea. E o domingo, na proba de 3000, sumaba un 7º posto nunha carreira moi disputada na que estivo a tan só 4 segundos dos metais. Ata aquí chegamos neste luns 9, mañá martes 10, mañá estaremos de novo aquí, teremos novos temas para contarlle, entre eles, hoxe mesmo se presentaba unha nova edición da Universidade Senior, así que dela falaremos seguramente. Pero todo isto será mañá, para mañá quedamos, como sempre, na televisión local. Moitas grazas, boa noite e bo descanso.